Hola, somos nosotros outra vez. E outra vez volveron a facer logo de crear no 2023 a árbore de Nadal máis pequena de España e o ano pasado a máis pequena do mundo no barrio do Piñeiriño de Vilagarcía volven conseguilo. Para estas festas botaron man de novo do microscopio para vivir o grande o seu Nadal, nesta ocasión creando a aldea de Nadal máis pequena do mundo. Si ya tenemos un árbol, ¿ahora qué? Así que nos dijimos, ¿por qué no construir todo un pueblo navideño a su alrededor? Así que imprimimos un pueblo completo, casitas con ventanas y chimeneas, un molino, pequeños adornos, manteniendo en el centro el árbol original. Detrás desta curiosa iniciativa está a Asociación Cultural Breogán. O deseño corre outra vez a cargo dos científicos Adrián Seijas e Elisabetta Visano do MEL Institut da Universidade de Maastricht. Empregaron a mesma técnica, eles ali no MERN están estudando pois como poden imprimir órganos humanos a través de células nai. Bueno, o que para nós o noso aporte que algo que posiblemente non sabías que existía, non? Que o MERN, digamos, esta labor, pois é mellor igual levar este tipo de temas á mesa de Nadal que outros, non? máis conflictivos. Porque este ano, ademais, a proposta chega cunha mensaxe en defensa da paz, reivindicando máis ciencia, menos guerra e stop xenocidio. Pensamos que igual a mellor mensaxe que podíamos aportar dende o mellor barrio do mundo, dende o Piñeiriño, era falar de paz, falar de ciencia, poñer a ciencia no centro, igual é mellor invertir nesto último que acabo de comentar, non? En ciencia, que en guerras. Este año queríamos que el pueblo tuviera también un mensaje. Si os fijáis bien, en la punta del árbol hemos puesto el símbolo de la paz y en una de las casitas hay una paloma. Porque 2025 ha sido un año difícil. Hay guerras, hay división, y nosotros desde nuestro pequeño rincón de ciencia en Maastricht queremos hacer un llamamiento a la paz y a la unidad para 2026. Dende a asociación agardan que a mensaxe chegue lonxe tanto como a repercusión mediática que consegue o seu diminuto Nadal. Canal Rías Baixas foi hoxe a primeira televisión en visitar a aldea de Nadal xunto cos compañeiros da prensa escrita. A partir de aquí agardan a visita doutras cadeas nacionais e mesmo internacionais. Isto sempre é unha tradición. Empezan os amigos e os coñecidos que sempre nos cubrides durante todo o ano, logo sí que interésanse medios a nivel estatal e tamén a nivel internacional. O ano pasado saímos en medios holandeses. Porque non fai falta enchelo todo de luces ni montar a árbore máis alta no Piñeiriño. O seu xeito volven conseguir facer deste o Nadal máis grande do mundo e este ano ademais iluminando conciencias por un 2026 en paz.